Very good. Hey, hey, hey! ¡Wow! Descubre un mundo. ¡Tachán! Los tres amigos será genial. Vexamos, tal e como facían os devanceiros dos Inuit. Ceo despexado. Quizáis demasiado para inverno, pero correrei o risco. Vento do noroeste, correcto. Vexámolo o estado da neve. Neve compacta ao 70%, correcto. Son ambiental, carambelos de inverno, correcto. Ben, pois xa é hora de gozar dunha gran aventura como acontece no país das neves de Julio Verne. Así que imos empezar a facer cálculos. Se temos o chan aquí, o seu sería comezar cunha perpendicular a 45 graus do chan, logo collemos a altura e levámolo ao chan, o que nos dá a longitude que multiplicamos polo coseno da liña de terra e darános a anchura. Logo somamos pi, restámoslle banana e multiplicámolo pola densidade de Marte. Sí, pode funcionar. Hola, Rafa, que fas? Que sorpresa, Tutu. Pois mira, precisamente agora viríame moi ben algo de axuda. Claro, que necesitas? Nada, unha parvada. Poderías traerme uns cantos bloques de xeo que teño aí preto? Paréceche ben? Marchando! Traio máis, non? Sí, por favor, necesitarei uns cantos máis. Moi ben, enseguida. Sí, señor. Isto vai funcionar. Hola, Tutu, que estás facendo? Hola, linda, estou axudando a Rafa. Ah, e que está facendo Rafa? Pois, non sei, pero pediume que leve bloques de xeo. Pregúntalle ti a ver que che di. Creo que isto quedará mellor se, en lugar de usar pi como cálculo principal, elevamos ao cubo a área da base e logo... Hola, Rafa, que fas? Hola, linda. Perdoa, é que estaba dándolle voltas a uns cálculos. Uns cálculos? Pra que? Pois, xa que preguntas, iríame ben que alguén me botase unha man. Podesme axudar? Teño que traerche bloques de xeo como Tutu, porque logo cárgaseme o lombo e durmo fatal. O teu obxectivo é máis sinxelo. Mira, necesito que vayas aí ao medio e debuxes na neve un círculo bastante grande. Ten que medir 3 pasos teus e ten que quedar ben redondo. Poderás facelo? Por suposto, alá vou. Isto vai moi ben. Ai, se Julio Verne levantase a cabeza, que orgulloso estaría de min. La la la, la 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 la. Oe, Rafa, fai falta que traia máis bloques. A verdade é que faltan uns poucos, pero a boa nova é que xa queda menos. Ánimo! Xa acabei. A ver, deixa que o comprobe. Moi ben, moi ben. De acordo, é correcto. Onde estabades, nenos? Nin estábamos buscando. Estamos axudando a Rafa. Ai, sí. Iso está moi ben. E que está facendo agora Rafa? Pois non estou moi segura. A min pediume que dibuxara un círculo na neve. Pero se llo preguntas ti, ao mellor descubrimos que andar gallando. Rafa, máis bloques. Está ben así, Tutu. Podes descansar, grazas. Bos días, Rafa. Que fas? Hola, Tupa. Que tal, nina? Mira o que estamos facendo. Ten boa pinta, verdade? Pois, sí. Pero que estades facendo? Pois mira, venme ben que preguntes. Poderías botarlle un cable á Linda? É que hai un anaco que me axuda e non a vexo moi fina, a pobre. Oe, pero se fixen todo o que me pediches. Sí, pero non era de todo redondo ese círculo. Non che viría mal algo de axuda. Nina axuda, nina axuda. Grazas, nina. Pois mira, Tupa, Linda e ti podedes empezar a colocar os bloques que trouxo Tutu por riba da liña que hai debuxada no chan. Podedes facelo? Claro que podemos. Aínda son unha mociña de 82 anos. Vamos, nena. Nina, nina. Tupa, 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 tupa. Moi ben, unha fila máis, vamos. Non sei vos, pero aínda non sei que estamos facendo. Eu estou igual. Nina non sabe. Sexa o que sexa, parece que estamos a punto de acabar.
Pronto sairemos de dúbidas. Bos días, rapaces. Good morning, kids. Ai, bos días, Fante. Non Que preguntes. tal estás? Que estades facendo? Ai. What are you doing, Rafa? Que ben que preguntes, Fante. Neste momento viríame ben algo de forza bruta. E xa que ti és un elefante... Sí, os elefantes somos moi fortes. Elephants are very strong. Ben, pois poderías poñerme eses dous bloques en riba de todo, pero deixando un oco no centro. Por suposto. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Fixadevos que chulo quedou. Fixemos un iglú. ¡Qué bonito! Agora que todos te axudamos, ti poderías axudarnos a todos, verdade, Rafa? Claro, tupa, cando queiras. Unha pregunta, Rafa. Para que este iglú? What is this igloo for? Pois para guardar os meus patíns de verán, é que xa non tiña sitio na casa. Grazas, rapaces, isto sí que foi traballar en equipo, todos para un. Sí, é un para todos. Mira, Rafa, teño unha lavadora que necesito que me arranxes. A min viríame ben unha man coa hélice que me rompeu. Eu teño que pintalo enreixado do curral. A min gustaríame un sándwich dobre con extra de queixo. Nina gateta chocolate. Rafa, Rafa, Ui, vaya leria. Este xogo non me convence nada. Que? Son eu o único ao que lle parece fascinante? É que non lle vexo a utilidade nin a diversión. Tutu, non o facemos por divertirnos. Facémolo polas pobres lombrigas. Lombrigas, non estábamos facendo un castelo. Iso é o que che dixen para que cavaras. En realidade estamos rescatando lombrigas. As pobres deben estar pasando moito frío. Rapaces, non sei que estades facendo, pero nós imos de competición deportiva. Competición deportiva, apúntome. Pero esperade un momento. Lombrigas, non vos preocupedes. Volverei, prometo bolo. Ei, esperade! ¡Tachán! Pero isto é unha trampa. Como puideches, Linda? Confiábamos en ti. ¡Trampa! É evidente que queren que limpemos o río, pero que saibas que non fomos nós os que o pintamos. Tupa, Fante, nós non fomos. Non lle vexo a graza. Creo que estades levando a limpeza ao extremo. Que teñamos que lavar as mans antes de comer é excesivo, pero que agora incluso teñamos que limpar o río, paréceme o colmo. Que será o próximo? Ducharnos todos os días? A vosa crueldade non ten límites. rapaces, non tedes que limpar o río. É un campo de... Curling. Fante, esqueciches dicilo no noso idioma. Chámase así, Rafa. O curling é un xogo por equipos. Pero, e as vasoiras? Son parte do xogo. Esta vez non coa. Queredes que limpemos o río e por iso inventastes este xogo. Eu paso. Eu tamén. O da limpeza non me vai. Que non, que é un deporte que existe dende hai moitos anos e é moi divertido. Colin, Colin! Seguro. Seguro, o xogo consiste en lanzar a pedra. O que máis aproxime a diana, gaña. Como o xeo esvara moito, podes frear a pedra barrendo o xeo que teña diante. Se barres demasiado, a pedra parará, e se non barre lo suficiente, pasará de longo. Empezamos. Sí! A xogar! Bos días, señoras e señores. Good morning, ladies and gentlemen. Son Fante de Elephant, en directo, ven da pratería para retransmitirlles o que parece o partido de curling do século. Así é, Fante. Para os que non me coñezades, son Tupa, toupa toupeira exatleta, bailadora de hip-hop e 3 veces gañadora do concurso de belezas subterráneas. E, polo tanto, experta mundial en curling. Parece que Nina se dispón a tirar. Vese que está moi concentrada. Parece que Nina tirou con demasiada forza. Tutu ten que barrer rápido se quere frear semellante meteoro. Caramba! Nunca vira barrer a ninguén con tanta paixón. Sí, ninguén podería sospeitar que Tutu tiña esa habilidade coa vasoira. Agora non lle será fácil zafarse tan rápido cando haxa limpeza na casa. E a quenda do equipo de Linda e Rafa.
Realmente téñeno moi difícil. Vexamos como reaccionan. Wow, Tupa! Un tiro completamente ovino. Creo que lle puido a emoción. Agora Rafa vai ter dificultades para parar unha pedra con tanta enerxía. That hurts, iso doe. Demasiada forza. Punto para o equipo de Tutu e Nina. A súa pedra é a que máis preto quedou da Diana. Vaya, creo que me puido a emoción. Ben! Quenda de novo para o equipo de Tutu e Nina. Agora cambian os seus postos. Pregúntome se seguirán con esa racha. A Nina non se lleve moi segura coa vasoira. Tutu lanza a pedra con moito estilo, pero parece que o fixo con demasiada forza. Agora todo depende de Nina. Isto non o esperaba. Incredible. Deixaron as dúas pedras case no centro. Sen dúbida, o outro equipo terá o difícil. Linda e Rafa aprenderon dos seus erros e van poñer todo o seu empeño. Eu confío neles. Non sei que opinas ti, Fante, pero esta vez creo que quedarán preto. Wilson, asombroso. Non o podo creer. O imposible aconteceu. ¡Empate! Sí! Pensabades que ia ser fácil, Pois a ver que facedes agora. O baile do curling é un baile peculiar. Vasoira por aquí e vasoira por alá. Poucas veces vin tanta paixón nun terreo de xogo. Nunca vira tanta variedade de técnicas. Sen dúbida este é un dos partidos de curling do século. Cada vez que o partido parece estar gañado por un equipo, o outro dalle a volta ao marcador. Gañador o equipo de Tutu e Nina. Amazing! O mellor partido que vin na miña vida. Non me equivoco se digo que gañaron os dous equipos. Vaya partido. Bo partido, Tutu. Non nolo puxestes nada fácil. Grazas, Linda. Que vos parece se mañá xogamos outra partida? Colin, Colin! Sí, señor. Isto é o máis importante. Ter unha actitude deportiva incluso cando se gaña. Son Fante de Elefant. E eu Tupa Toupa Toupeira. Devolvemos a conexión aos nosos estudios.